Empezó a ser unha introducción para este tipo de vídeos porque creo que se van a convertir nun formato recurrente. Pero bueno, mentras tanto, moi boas a todas e a todos. Eu son Dinab e dou vos a benvida unha vez máis a un vídeo de Galician Gamer. Neste caso, pois vai ser outra recensión dun xogo chamado Ashen. Teño problemas para falar con Ashen porque dos xogos que xoguei nos últimos 2 meses é o que menos claro teño exactamente cal é a miña opinión no sentido de si me gustou ou non, porque agora que non o teño que xogar é moi fácil dicir que non estaba tan mal, pero logo si penso en repetir certos anacos, pois igual non me apetece demasiado. Pero bueno, de que vai Ashen? Que este xogo que traio hoxe aquí? Bueno, é un xogo de acción, destes que chaman tipo Dark Souls, que, bueno, para quen non controle demasiado o tema, é un xogo de acción, pero no canto de ser unha acción frenética, pois é unha acción máis pausada, ten un combate, por así dicilo, máis lento, incorpora unha barra de enerxía para limitar as accións que podes realizar ao longo dun determinado período de tempo, e tamén ten varios elementos, digamos, no que é a progresión do personaxe e a progresión do xogo e tal. Ten varios elementos de xogo de rol. No que respecta á historia, que a verdade pois, é un pouco un marco para esta aventura, para este xogo, máis que realmente o punto forte do xogo, pois no que respecta á historia, basicamente vivimos nunha especie de mundo que parece pseudo nórdico, porque falase da árbore de Brasil, pero tampouco vos vais a pensar que é demasiado. O máis importante é que hai unha deidade que se chama Ashen, que ten forma de paxaro, que dá luz ao mundo, que nun momento determinado morreu. Iso deu lugar a que a luz se fose esvaecendo pouco a pouco do mundo e que desa luz minguante pois fosen xurdindo unha serie de faccións que se fixeron fortes durante este período, hasta que chega un período de escuridade total, que é no que comeza o xogo, e xusto pois renace a Ashen e a luz volve ao mundo. Pero a Ashen acaba de nacer, está feble, e o xogador pois ten que atopala e protexela destas faccións. É un pouco ese o concepto co que nos venden a aventura cando comezamos. E bueno, no que respecta a como se xoga, aparte do que xa dixen do combate, todas estas historias, basicamente Ashen é un xogo de mundo aberto, no sentido de que non hai unha dirección concreta na que ir, senón que hai un mapa, nese mapa hai uns obxectivos que ti vas ter que ir cumplindo para pois, avanzar na historia ou conseguir unha serie de melloras para ti, para as túas armas ou para o teu campamento, que pois pouco a pouco se irá ampliando e se irá convertindo cada vez máis nunha pequena fortaleza, nunha pequena cidade amurallada, non moi grande, pero pois é un pequeno campamento fortificado. Bueno, normalmente as misións da historia principal pois levaránnos a derrotar unha serie de inimigos especiais, basicamente xefes. Hai uns poucos, o sea, non son moitos, pero bueno, hai un par de xefes que vamos a ter que derrotar para pois, completar a historia. Hasta aquí todo ben. A premisa habitual nun videoxogo, hai un mapa que explorar, uns xefes que vencer, vai apurando que noite vai chover. O problema con Ashen está na resistencia que teña o xogador á frustración. E no meu caso, pois, cando non ves unha saída excesivamente clara, pois non é demasiada. A ver como explico isto. Hai unha serie de mapas en Ashen que están escuros. A veces son covas, outras veces son edificios nos que non entra moita luz, pero hai unha serie de zonas pois, nas que está escuro, non ves moito máis alá dos teus fuciños, e se levas unha lanterna, pois ves un pouquiño máis, pero tampouco moito máis. Isto entronca bastante ben coa mitoloxía do xogo, na que hai unha loita entre a luz e a escuridade, e as deidades da luz e as deidades da escuridade, pero tamén
sirve para que o xogo poña inimigos en zonas bastante cegas, en zonas que ao mellor xa, si vas un pouco despistado, entrarían nos teus puntos cegos porque vas mirando cara adiante e hai un inimigo así de refilón que te pode matar. Pois agora a eso sumalle un campo de visión reducido e inimigos pois en puntos claramente cegos. Como por exemplo pois unha pasarela pola que te podes caer e que resulta que na parede da pasarela hai unha serie de inimigos que te poden matar, que están aí para matarte. Si vas de primeiras, esa zona vai a ter que repetir unha serie de veces, ata que máis ou menos te des conta de por onde están os inimigos e como podes evitarlos. Basicamente o meu xuicio iría por aí. O xogo é audiovisualmente atractivo, se o vedes, pois o deseño de personaxes é sinxelo, pero é chamativo. A música transmite bastante ben esta ambientación tribal que ten, de estar explorando campamentos nómades e non grandes reinos e grandes urbes e tal. E o multixogador, dende logo, é un punto moi importante, porque podes sincronizarte con outro xogador e pasar este trago xuntos. Non sempre funciona todo ben que debería e é solo online, creo que non ten opción local, o cal, pois, bueno, é unha lástima, pero dentro do que cabe, pois, dá a opción de avanzar simultaneamente os dous xogadores e eso, pois, é un punto moi positivo. Pero se non vos gusta este tipo de xogos, pois igual non é o que buscades. Pero bueno, máis ou menos vou deixar por aquí. Creo que resumín o suficiente cal foi a miña vivencia de Ashen e cal pode ser a vosa vivencia de Ashen. Hai moitos detalles que se me quedan por aí, pero vamos a ir cortando xa. Moitas gracias a todas e a todos por ver. Como sempre, pois, podedes botarlle un ollo ás nosas redes, podedes seguirnos en Twitter e esas cousas. Podedes botarlle tamén un ollo aos directos de Twitch. De feito, Ashen xoino en Twitch con outro streamer que se chama Antón, a súa canle chama Sino Wall. Mención obrigada polo descubrimento de Ashen e por eses maravillosos momentos. Que nos matou, pero ben. Pero vamos, Cómeme os huevos. Cómeme os huevos ben forte. E nada, eso. Podes botar un ollo ao resto de vídeos que teñamos por aí e tal. Seguramente os próximos vídeos que suba sexan recensións respectivamente de What Remains of Edith Finch e Hellblade: Senua's Sacrifice. Pero xe derrei unha volta a como farei. E quería deixarvos cunha pequena proposta, cunha pequena... non sei. Basicamente, este formato de recensións, de vídeos curtos sobre un videoxogo que xogase nos últimos meses, xa fose en directo ou non, vou a intentar convertilo nun estándar. Vou intentar mellorar o formato, porque agora mesmo está moi sinxelo, pero vou intentar ir collendo un pouco de ritmo facendo estas recensións. Entón, anímovos a que se hai algún xogo que queirades que lle faga unha recensión, pois que mo compartades pola caixa de comentarios. E creo que nada máis pola miña parte. Así que eso, espero que vos gustase o vídeo e vémonos no próximo mes.